Bueno, hola, boa tarde. Vou falar do xacemento de Zarra de Xoacín, que está localizado no Concello de Lalín. Bueno, antes de nada, bueno, tamén como dar as gracias a María e a Manolo pola invitación. Bueno, quería comentarvos que algunha das imaxes non teñe moita calidade, pero e que son, bueno, non poden acceder aos arquivos orixinais, bueno, tiven que subir a resolución como puiden, pero algunha non se verá moi ben. O xacemento, como vos decía, está no Concello de Lalín, nunha dosal de estribación da Serra do Faro, non? Foi un xacemento que descubrise durante os traballos da autopista, da construcción da autopista de Santiago Ourense, en concreto do primeiro tramo, Santiago Alto de Santo Domingo. Aquí tedes o trazado completo, aquí está localizado o xacemento, era na parroquia de San Xulián de Votos. O seu emprazamento é un pequeno relanzo orientado cara a un afluente do río Deza, o Asneiro. Bueno, fixadevos tamén neste perfil, está a localización do xacemento, estaba a unha distancia máis ou menos dun quilómetro de dous túmulos que tamén se excavaron na autopista, o túmulo da Romea, que o excavou Elena Lima, que está aquí, e o túmulo do Cotiño, que o excavara Álex Parga. Bueno, estos traballos fixéranse dende o Laboratorio de Patrimonio para o Ambiente e Paisaxe da USC do CSIC, o que se vería sendo o actual INCIPI. Bueno, era o que vos decía, era un xacemento que non era coñecido, apareceu durante os traballos de seguimento arqueolóxico. Ao principio das obras abriuse un paso para a maquinaria, que era por este lado, nesa apertura da pista empezaron a aparecer os primeiros anacocerámicos que, bueno, eran ascribibles á prehistoria recente. Eran cerámica campaniforme e incisometopada. Con unha vez aparecidos estes... dos primeiros materiais propuxéronse unhas novas medidas correctoras que era un control arqueolóxico do movimento de terras cando fosen a abrir o resto da traza da obra, non? Este que vedes aquí, este. Ao estar revisando a zona da pista podemos controlar un pouquinho a estratigrafía. Xa había un horizonte A de terra vexetal que ao ir abrindo a pista os traballos de control o que foron foi facendo un seguimento mentre se iba retirando este horizonte vexetal. Isto xa permitiu a identificación de novas estruturas arqueolóxicas, bueno, de novas non, de estruturas arqueolóxicas e de novos materiais a maiores dos que xa apareceran, non? Isto deu lugar a unha primeira fase de sondaxes manuais. Despois houve unha segunda fase de excavación en área no que ampliamos as sondaxes iniciais, abrimos novos sectores de excavación e unha terceira fase na que teño que confesalo, metín a pala mecánica. Bueno, isto, como decíamos antes no debate de pola mañán, chegado ao límite do tempo que tiñas para excavar, quedaban zonas que non podíamos traballar, metimos a pala con control arqueolóxico e de feito identificamos estruturas novas e as excavamos, o sea que mal de todo non o fixemos, creo.
Bueno, os resultados da intervención. Como vos decía, xa coa apertura da pista, xa despois, durante a primeira fase de sondaxes, podíamos comprobar que a estratigrafía era moi sencilla. Tiñamos un horizonte A, que aquí, bueno, xa non o representamos, e que todas as estruturas e todos os materiais os tiñamos localizados neste horizonte B. Isto é un tema que xa tratou Pili pola mañá, que está polos procesos posdeposicionais, tanto a acción erosiva, as choivas, as propias raíces, provocan o desdibuxado dos niveis arqueolóxicos, fan que se aparezan todos, como todo o material e todas as estruturas localizadas neste horizonte de transición, ¿no? Bueno, durante todos os traballos de excavación identificamos un total de 61 estruturas. Excavamos 41, porque non daba tempo a excavar todas, e das 41 únicamente identificamos como arqueolóxicas 17. Entre as tipoloxías de estruturas teníamos 10 buratos de poste, 4 estruturas de combustión. Cando falamos de estruturas de combustión é un termo un pouco máis amplo, no que hai tiñamos dúas tipoloxías, unha simple fogueira e un fogar un poquinho máis complexo, que vamos a ver a continuación. Dúas estruturas lineais tipo gavia, que xa nos ofrecían dúda durante o traballo, e a mí creo que xa me aclarou o Andrés. E unha fosa globular. Bueno, esta planta, só coas estruturas arqueolóxicas, aí vedes estas dúas que vos digo, que logo vemos. Bueno, ahora vamos a ir vendo por los tipos de estrutura que excavamos, ¿no? Vale, buratos de poste, están marcados en vermello, como vedes. Bueno, excavamos máis, pero as formas do corte, o tipo de recheos que tiñan, bueno, non nos facíanos dudar, non, de que realmente foran buratos de poste. Bueno, únicamente 10 deles os identificábamos como tal. A maior concentración dase aquí nesta zona, bueno, está xusto entre dúas das estruturas de combustión que identificamos. Bueno, aí tedes máis ou menos as dimensións das estruturas. Bueno, se vemos ao plano de antes, xa vedes que non hai ninguna alineación clara ou ninguna forma redondeada clara, estaban así máis ben dispersas, estaba este por aquí aillado. As dimensións oscilaban entre os 15 e 48 centímetros, creo que encaixaban ben as medidas que deu María pola mañá, entre 12 e 20 centímetros de profundidade. Ningunha delas atopamos calzo, non tiñan un único recheo de colmatación e non tiñan nada máis. Nesta zona en concreto sí que aparecera, bueno, apareceu moitísimo material todo alrededor. Estruturas de combustión, vale. Como vedes, eran 4, as tiñamos 3 concentradas no cuadrante noroeste de excavación e unha, a máis pequena de todas, que estaba aquí un pouquiño illada no extremo suroeste. Cando falábamos de estrutura de combustión, era o que vos decía, tiñamos simplemente un rebaixe, dúas delas eran un simple rebaixe en horizonte B, que tiña os restos de carbón, de ter prendido o lume, e outras xa estaban construídas, estaban un poquinho arquitecturizadas, por decirlo de alguma maneira, estaban construídas con pedras fincadas, que, bueno, son como unhas estruturas que teñen un poquinho máis de porte, non, que o resto. Sobre unha de cada delas fixemos datación de carbono 14, que vamos a ver a continuación. Vale. Esta é unha das que tiñamos. Bueno, como podedes ver, o que vos decía, en realidad isto o que é, facían un burato de forma máis ou menos redondeada no sustrato, sobre as paredes do corte iban apoyando unhas laxes, unhas pedras. Estas, por exemplo, son de maior tamaño que as da outra. Dentro, o que identificamos foi un nivel de quemado,
que estaba amortizado por, bueno, por estas pedras, era como que as botaron como para apagar o lume, ¿no? Unha vez prendido. Xa vedes que, bueno, ten unhas dimensións de 65 centímetros por 77. Así é como apareceu. Unha vez que retirábamos a terra vegetal, aparecía así. Bueno, este é o primeiro depósito, o que era o que se lava. O nivel de quemado, que o podedes ver aquí debaixo do nivel de quemado, estaba directamente o xiabre. Este depósito mandamos facer unha datación por extracción de materia orgánica a Uppsala, a Suiza, dera, bueno, os resultados que podedes ver aquí, 2497, 2287. A escasos 6-8 metros da primeira estaba a segunda, que era unha tipoloxía bastante similar. Ne outro caso, se a planta era máis ben poligonal, pentagonal, esta podemos decir que era poligonal, e o mesmo tamén, fan un corte no sustrato e colocan as pedras fincadas verticalmente e dentro fan o lume. Tamén aparece, ao igual que anterior, o depósito de quemado amortizado con todas estas pedras. Bueno, o nivel de queimado, vedelo aí. A diferencia con respecto ao anterior é que neste caso, en vez de estar apoiada directamente sobre o xabra, a terra queimada aparecía como unha grella feita con pedras. Despois, nada, xa directamente o sustrato. As dimensións son prácticamente idénticas. Non recordo ben, 65 por 70. A outra eran 77, creo. Vale. As outras estruturas de combustión xa eran distintas. Esta era a estrutura que estaba máis ao suroeste. Era unha pequena fogueira que estaba directamente escavada no sustrato, tiña un pequeno burato e sobre ele estaba o nivel de queimado, tamén cunhas pedras que se lavan o lume. E como, bueno, particularidade, tiña estas dúas pedras, estaban fincadas, estaban no lado surdo. Parecía que funcionaba como se fuera como un paravento para que non se apagase o lume. Bueno, esta é a outra, xa que estaba máis próxima ás outras arquitecturizadas. Esta é unha fogueira de maior tamaño. Esta probablemente tería unha forma circular, pero bueno, esta foi unha das que descubrimos coa pala mecánica. Bueno, sí, a pala levou unha parte de aquí, levou un pouco, pero bueno, conservamos a outra parte. Tamén era o mesmo, un rebaixe, que o vedes máis ou menos aquí. Este era de maior tamaño, ten 70 centímetros por un metro. O nivel de carbóns, por riba tamén, selando todo, un nivel de pedra miúda. Esta outra estrutura tamén mandamos do nivel de queimado, mandamos a datar. Este caso foi datado no Roca Solano, no Instituto do CSIC, e deu 2912-2696, o sea, anterior a outra estrutura de combustión. A fosa, bueno, aquí vedes, non? Aquí estaba unha estrutura de combustión, esta era outra, e esta última datada. Teníamos atada esta e esta de aquí. Ahora vamos coa fosa. A fosa estaba tamén así bastante aillada. Bueno, é unha fosa de grandes dimensións. Estaba escavada no horizonte B, no horizonte C. Ten un 37 norte-sur e un 33 e 72 centímetros de profundidade. Ten forma globular e estaba sellada por varios depósitos de terra, un último depósito como que xa no momento que de ese lado completo da fosa en que meteron estas pedras grandes que se empezan a ver aquí, que podedes ver aquí, ¿no? Os niveis da parte inferior, empezando xa en este, nosotros que vedes aquí, bueno, tiñan unha terra moi rosiza, alaranxada e con presenza de algún carbón, que parece ser que poderan ser de algún evento de combustión, algún pequeno lume que tiveran feito en algún momento de uso da fosa, ¿no? Un pequeno evento de queima.
Bueno, é unha fosa que calculamos a capacidade e teríamos unos 900 litros, o que vos decía antes, hai este último depósito de pedras que inutiliza por completo. As estruturas lineais, estas dúas de aquí. Bueno, teñen eso, unha forma de ferradura, sí que neste caso, a diferencia do que falaba Andrés pola mañá, no interior non había, aquí nesta parte non había ningún botado de xabre, era simplemente o rebaixe, así, ten un diámetro de 2 metros, 5 metros de perímetro, un ancho de 50 centímetros. Bueno, aparecen as dúas separadas nada, apenas 6 metros. A nós, polo tamaño, por todo, non nos parecía que poidera ser un fondo de cabaña ni nada parecido. Duvidamos porque aparecía moitísimo material cerámico ao redor. De feito, unha escavou Andrés, por se acaso. Nada, decir que, bueno, a posibilidad de que fose algún tipo de gavia de alguna construcción secundaria, tipo para vento ou algo, para ter recollido algunha cousa. Cabana, desde logo, non me parecía, pero vendo a forma de moitas das que sacou Andrés hoxe, sí que me parece que un tocón destos dos que puxo aí, vamos. Bueno, cultura material. Aquí vou a pasar por riba, porque non teño nin idea de cultura material, e aí que vou a marcar con punzón. Esa é a que fixo o estudo. Si tedes dúbida, podedes preguntarle a ela. Nada, documentáronse 1314 pezas, das cuales 987 son material cerámico e 325 son líticos, e dous bronces informes que non había por onde collelos. Era máis ou menos ven sendo un 75-25. Bueno, a nivel morfolóxico eran 901 fragmentos de, bueno, corpos, que, bueno, o que serían as panzas, pero en galego non creo que corpos, 69 bordes, 8 fondos e 9 colos. O tratamento da pasta predominan os alisados medios de cocción oxidante. En canto a técnicas decorativas, incisión con punzón e impresión con peite e cuncha. Eran a decoración incisión metopada o peña e a decoración campaniforme. Bueno, despois da descripción a nivel de fragmento, seleccionáronse 194 pezas que se vinculan a 99 cacharros ou recipientes que constituen un 17% da mostra estudada. Nesta mostra hai un 46% de cerámicas lixas e un 54% de cerámicas decoradas. Das decoradas, un 39%, ¿no? Me parece que pon, eran incisometopadas e un 15% eran campaniformes. Bueno, en cuanto ás formas, son olas, cuncas, gobeletes, vasos, pratos, despois non sabe, non contesta. Nas cerámicas lisas predominan as cuncas e os gobeletes, nos cacharros decorados de tradición campaniforme os vasos, e nas incisometopadas as cuncas. En cuanto ao tratamento, hai un alta porcentaxe de recipientes decorados. A cerámica campaniforme, a técnica predominante é a impresión, o instrumento máis utilizado é o peite, seguido da cuncha e do punzón. Nas incisometopadas ou a peña, a técnica é a incisión, e todas están feitos, a decoración está feita con punzón. Identificábase distintos tamaños de punzóns, pero era toda igual. Bueno, en cuanto a dispersión dos materiais, a cerámica campaniforme aparece un poquinho máis concentrada, sin ser tampouco unha concentración moi clara, aparece na parte leste do xacemento, e a cerámica peña aparece dispersa a todo o longo do xacemento, cubría toda a superficie. Bueno, estos son algúns dos exemplos das cerámicas que atopamos, son a campaniforme, peña e a cerámica lisa. Bueno, líticos. Bueno, emprego mayoritario de materias primas de orixe local, cuarzo esquisto, figolita e granito. Aí había dúas ou tres pezas, creo recordar, de siles. Non está Sofía, non? Por si acaso. Que pena. Bueno,
Nada, 80% da mostra era producción tallada, o 61% restos de talla, o 16 lascas e láminas, dous soportes retocados e un núcleo. Bueno, tedes aí uns dibuxos das pezas. Os pulidos eran un 9% do total, co soporte de granito xisto ou anfibolita. Despois outros eran fragmentos de cantos rodados, de granito esquisto, bueno, este tamén é un exemplo de pulimentados. Vale, conclusións. As evidencias arqueolóxicas en cuanto a cultura material e as estruturas, parece que estamos diante de un xacemento de carácter habitacional. É certo que algunhas das estruturas, as fogueiras estas arquitecturizadas, parece que conllevan unha maior inversión de esforzo na súa realización, na súa construción, entón poderían apuntar ou indicar que o mellor sexa un asentamento, un poboado de carácter máis permanente que podían ser as épocas anteriores, non? Hai que ter en conta que o emplazamento do sitio está próximo a un regato, está próximo a unha braña, que son, bueno, eso permitiría manter unha cabana gandeira sin problemas de auga para os meses de verán. Están preto do monte tamén, en zonas, bueno, que de cultivo fácil para un cultivo de azada, non? O problema que temos, claro, esta ausencia de estratigrafía ao ter todo no horizonte B, sabemos que estaba confirmado polos materiais que tiñamos cerámicas incisometopadas e cerámicas campaniformes, que había dous momentos de ocupación. Estes dous momentos de ocupación quedan perfectamente identificados polas datacións de carbono 14, pero a estratigrafía non permite identificar si estábamos nun momento en que dous momentos sucesivos de ocupación no tempo, ou estamos nun momento en que ao mellor ao final do neolítico que empeza a convivir a cerámica peña coa cerámica campaniforme. Eso é unha das respostas que queda sin aclarar da excavación. Nada máis. Moitas grazas. Que pase o seguinte.